O BNG da Barbanza pon en marcha unha campaña para dinamizar o comercio local de proximidade, campaña que foi presentada esta mañá no Mercado Municipal da Pobra. O BNG do Barbanza pon en marcha unha campaña de dinamización do comercio local e a aposta en valor do produto galego. Esta mañá, varios membros do partido achegáronse ata o Mercado Municipal da Pobra, onde repartiron información entre clientes e comerciantes, para concienciar a veciñanza da importancia de mercar no comercio de proximidade que dá vida ás vilas. Apoyar con nós pois, o comercio local, o BNG, dende sempre, pois, está e quere apoyar o noso comercio tradicional, os nosos comercios, e animar e potenciar o mercado e consumir produtos galegos e facelo, como non, pois desde o comercio de proximidade, como fixeron os nosos pais e como vemos que podemos facer hoxe en día modernamente, pois en sitios como este, como as plazas que temos e que temos produtos de grande calidade e de proximidade, que temos o mar e temos o peixe ao lado. A máis disto, os nacionalistas apostan por incentivar a compra de produtos locais e galegos, opoñerse á instalación de grandes superficies nas vilas, recuperar os mercados municipais, impulsar unha marca de calidade dos produtos da horta galega, regular os horarios comerciais, establecer liñas prioritarias de crédito para o comercio de proximidade e promover axudas para implantar ou mellorar establecementos que comercialicen produtos autóctonos. PNG aposta e invita a incentivar, como dixen, a compra de produtos locais a galegos, que sexan etiquetados e pode ser moito mellor, que é un valor añadido á nosa lingua, opoñernos firmemente a que se instalen grandes superficies comerciais nas nosas áreas para que podan así sobrevivir mellor os nosos veciños, recuperar e darlle vida a estes mercados municipais en zonas comerciais tradicionais, promover a produción alternativa e a ecolóxica que tan saludable nos pode ser, impulsar tamén unha marca de calidade dos nosos produtos de horta galega, regular, como non, os horarios comerciais. Os comerciantes tamén teñen que vivir. O seu lema, compra no comercio local e merca produtos galegos. Galiza sairá gañando.